Para rematar con este tema, imos ver un pouquiño unhas pinceladas xerais sobre os tecidos, vale? As células nos organismos eucariotas pluricelulares organízanse por tipos, formas e funcións, dando lugar a diferentes tecidos especializados en funcións concretas, vale? Ben, nas plantas podemos diferenciar os tecidos en dous grandes grupos. Os indiferenciados, que serán aqueles que todavía teñen a capacidade de dividirse e diferenciarse en células diferentes, que son os meristemos, e aqueles diferenciados nos que xa adquiriron unha función concreta e só van a dar lugar a células iguais, do mesmo tipo, de acordo? Ben, os meristemos son as células, os tecidos que van a permitir o crecemento da planta. Vamos a ter meristemos na zona do ápice do talo e do ápice da raíz, que van a permitir o crecemento en altura, meristemos que se chaman primarios. Tamén vamos a ter meristemos deste tipo en algúns puntos situados no talo denominados nós, que van a permitir o crecemento de polas ou ramas. E logo vamos a ter tamén os chamados meristemos secundarios, que nos van a permitir un crecemento en grosor da planta, de acordo? Polo tanto, tecidos indiferenciados que permiten o crecemento da planta, meristemos. E dentro dos tecidos xa diferenciados vamos a facer tres grupos. Os que teñen unha función protectora, como a dermis ou a epidermis. Aquí tedes, por exemplo, no debuxo do que podería ser unha folla. Na face da folla, na parte que mira a luz, ao sol, teríamos unha epiderme, que é unha capa de células, unha xunto a outra, que realizan esa función de protección. Por fora teñen unha cutícula e poden ter tamén outro tipo de secrecións que axudan a dar rixidez ou impermeabiliza, como cutina, súber, etc. De acordo? Pola parte do envés da folla, pola parte de abaixo, tamén temos unha epiderme. Neste caso vai estar interrompida por unha especie de poros delimitados, son estruturas delimitadas por dúas células que deixan un oco no medio e se chaman estomas. A través dos estomas a planta recolle CO2 e elimina oxígeno e tamén pode perder vapor de auga. De acordo? Serían, polo tanto, a epidermes e a dermes tecidos de protección superficiais. Vale? A continuación teríamos os chamados tecidos fundamentais, que teñen diversas funcións. Funcións de soporte ou sostén como colénquima ou esclerénquima, e tamén funcións fotosintéticas ou de acumulación de sustancias nutritivas, por exemplo, como son os parénquimas. Hai diferentes tipos de parénquima, moi típico na folla, que baixo a epiderme haxa un parénquima formado por células con multitude de cloroplastos que están realizando a fotosíntese. Vale? E por último, temos os tecidos vasculares, que son os que van a permitir transportar sustancias. Fundamentalmente forman o xilema e o floema, que son unha especie de tubos ou conductos polos que circulan os fluidos na planta. De acordo? Vamos a chamarlle xilema a estas estructuras en forma de tubo, formadas por células, que conducen a auga e as sales minerais da raíz cara ás follas, vale? Polas raíces se absorbe auga e sales minerais e teñen que chegar ás zonas fotosintéticas da planta, fanno a través destes tubos, vale? Unha vez nas follas fabrícase a materia orgánica, os azúcares, por fotosíntese, e esas sustancias nutritivas, xunto con outras, van a circular desa zona fotosintética ao resto da planta, repartindo esas moléculas orgánicas por outros tubos, outros conductos chamados floema. De acordo? A esta sustancia que circula polo xilema se lle chama normalmente tamén zume bruto, e a que circula polo floema sería o zume elaborado. De acordo? Como vedes, simplemente unha idea xeral dos principais tipos de tecidos que atopamos nas plantas. E imos xa aos tecidos animais. Nos tecidos animais vamos a facer a súa vez tamén varios grupos. Temos os tecidos epiteliais, que son aqueles nos que as células están pegadas unhas ás outras e a súa función é delimitar unha zona, vale? Logo teníamos os conectivos con multitude de funcións, o conectivo propiamente dito ou conxuntivo, adiposo, óseo, cartilaxinoso e sanguíneo. Teníamos o tecido nervioso que nos transmite a información nerviosa e o tecido muscular con capacidade de contracción. De acordo? En todo caso, os tecidos vamos a topalos combinados para formar os órganos e os órganos para formar aparatos e sistemas, vale? Ben,
O tecido epitelial pode ser un tecido de revestimento ou un tecido glandular. Dentro do tecido de revestimento, que é aquel que protexe toda a parte externa do corpo e tamén todas as cavidades internas, vamos a ter a súa vez tres tipos. As mucosas, que están nas vías digestivas, respiratorias, reproductoras, cubrindo esas entradas e saídas, os endotelios, que son as estructuras que forman as paredes dos vasos sanguíneos, e os epitelios, como a epiderme, que estarían no exterior do noso corpo, formarían o que é a nosa pele. En todo caso, son células que se permanecen unidas, pegadas unhas ás outras. Poden ser simples dunha soa capa. Normalmente os epitelios simples van a ser aqueles nos que é necesario que haxa sustancias que atravesen o epitelio, gases, auga, e polo tanto van a ser células moi finas, moi aplanadas, vale? Por exemplo, vai a ser o caso dos endotelios, que son as paredes dos vasos sanguíneos, vale? Logo son epitelios simples, que poden ser máis planos ou máis cúbicos. Logo temos os estratificados, que son unha capa tras outra, como pasa na epiderme e na pel. Son varias capas colocadas unhas encima da outras, e no exterior de todo pode incluso haber algunha sustancia queratinizada que lle dá consistencia e protexe as células vivas que están por debaixo. Vale? Aquí tens un exemplo de microscopía, por exemplo, dunha epiderme, onde vemos un estrato córneo e unha serie de células que neste caso son queratinocitos. Isto sería tamén un tecido deste tipo de revestimento, pero neste caso é unha glándula, este é o tecido que rodea o conducto da glándula. Vale? Este é un epitelio dunha vía respiratoria, un epitelio pseudoestratificado dunha traquea dun rato, vale? Donde se ven ademais unha especie de cilios que é moi típico nas vías respiratorias. Vale? Aquí temos un endotelio, como vedes, moi plano, moi fino, etc. Se queredes ver máis imaxes, recordade que tedes un enlace ao Atlas da Universidade de Vigo, o Atlas de Histoloxía, vale? Este sería o tecido glandular, moi parecido. Pasamos ao tecido muscular. É o que ten capacidade de contracción. E temos tres tipos. O muscular esquelético, o muscular liso e o cardíaco. O muscular esquelético é o que forma os órganos de contracción voluntaria. Vale? Son células moi largas, con aspecto fibroso, que teñen ademais cada unha delas varios núcleos, chamanse febras musculares a estas células pola súa forma alargada, e teñen capacidade de contracción, e a contracción é voluntaria, son os músculos que están no noso esqueleto para o movimento voluntario, de acordo? Logo teríamos o tecido muscular liso. Neste caso son células tamén alargadas, febras musculares, pero son máis fusiformes, teñen os extremos máis puntiagudos e ademais sempre teñen un só núcleo. En este caso, o tecido muscular liso de contracción involuntaria, vale? Serían todos esos músculos dos órganos internos que se contraen sin que sexamos nin conscientes nin poidamos controlar o movimento. Por exemplo, os movimentos peristálticos do estómago ou dos intestinos, de acordo? E por último, teríamos o tecido muscular cardíaco que forma o corazón. Vale? Neste caso as células chamamos de cardiomiocitos e son células máis curtas e anchas que ademais están ramificadas nos extremos e tamén van a ter un só núcleo. Igual que o liso, vai a ser de contracción involuntaria. De acordo? Moi ben. Vamos co tecido nervioso. O tecido nervioso é o que se encarga da transmisión do impulso nervioso e as células que o forman son fundamentalmente as neuronas. As neuronas son unhas células moi especiais que teñen forma a veces se di como de estrela. Teñen un corpo neuronal, unha zona máis ou menos redondeada que lle chamamos soma, onde está o núcleo e os orgánulos, unha especie de estructuras curtas, ramificacións curtas que saen deste soma que lle chamamos dendritas, que é o lugar que recibe o impulso nervioso da neurona, e logo unha prolongación máis larga que se chama axón, que é por onde se transmite o impulso nervioso ata a seguinte neurona ou ata un órgano efector, vale? Os axóns poden ser moi largos e normalmente no corpo se asocian uns aos outros formando os nervios, de acordo? Polo tanto, o impulso nervioso viaxa polas neuronas dende as dendritas cara ao axón transmitindo ese impulso nervioso, vale? Aquí teríamos neste corte da médula espinal veríamos as neuronas, pero ademais de neuronas o tecido nervioso vai a ter outro tipo de células que as acompañan, que chamamos células da glía, vale? Dentro das células da glía temos astrocitos que alimentan as neuronas, células da microglía que teñen unha función defensiva, é dicir, eliminan patóxenos que estén cerca do tecido nervioso, e os oligodendrocitos, ou células de Schwann, que forman
unha especie de vaíña, é dicir, se colocan enroscándose ao redor do axón, formando unha vaíña de mielina que o que fai é impedir a perda de cargas e facer que a transmisión do impulso nervioso sexa moi rápida e eficaz. De acordo? Moi ben. Se nos pasamos ao tecido conectivo, son células que fabrican unha matriz na que elas se encontran, non son células que estén pegadas unhas ás outras como no tecido epitelial, vale? Sino que neste caso son células dispersas no medio dunha matriz que elas mesmas fabrican normalmente. Dentro do tecido conectivo temos o que se chama conectivo propiamente dito ou conxuntivo, que sería a veces un tecido de recheo, é o que se atopa entre os órganos internos, vale? Ocupando esos ocos que senón estarían, digamos, vacíos. Tamén é o tecido que vai a formar os ligamentos e os tendóns, vale? E as súas células chámanse fibroblastos. Despois, dentro tamén dos tecidos conectivos, teníamos o cartilaxinoso. O cartilaxinoso é un tecido moi flexible, que aparece, por exemplo, nas articulacións, na traquea, nos lóbulos das orellas. As súas células chámanse condrocitos, vale? É un tecido moi pouco vascularizado, apenas ten riego sanguíneo, de acordo? Logo teníamos o adiposo, que a súa función é acumular grasa, proporciona, polo tanto, un medio de reserva enerxética, tamén funciona como illante térmico e para protexer dos golpes. As súas células chámanse adipocitos e se ven moi blancas porque están cheas de grasa. Logo teríamos o tecido óseo, que é un tecido de soporte, de sostén, que proporciona esa dureza e esa rigidez aos tecidos esqueléticos, pero é un tecido vivo, vale? As súas células chamanse osteocitos e están colocadas desta forma, segregando ao seu redor unha especie de matriz ósea e dando lugar a esta estructura. Polo medio desta estructura máis ou menos circular, temos o que chamamos o canal de Havers, que son os lugares polos que circulan os vasos sanguíneos e os nervios, de acordo? Este é o tecido óseo compacto. Logo temos outro que é un pouco diferente, vale? E por último teríamos o tecido sanguíneo. O tecido sanguíneo é un tecido formado por auga, fundamentalmente, porque é o plasma sanguíneo, auga con cousas disoltas, e nel temos multitude tamén de células sanguíneas, que se dividen sobre todo en tres grupos. O que chamamos os glóbulos vermellos ou eritrocitos, que transportan gases en sangue, os leucocitos ou glóbulos brancos, que son células de defensa do sistema inmunitario, e logo teríamos as plaquetas, que realmente son fragmentos celulares e que se encargan dos procesos de coagulación. De acordo? Ben, todos estes tecidos se van a agrupar formando órganos, por exemplo, no corazón, que é un órgano do sistema circulatorio que bombea sangue, atopamos tanto tecido muscular como conxuntivo, como adiposo, como tecido epitelial, de acordo? Estes órganos se agrupan formando diferentes sistemas e aparellos no noso corpo. Moi ben, con isto rematamos este tema. Un saúdo.